Sam vai coller leña ao monte. Sam vai a compoñer cestos. Xan vai a podar as viñas. Xan vai a apañar o esterco. El leva o fol ao muiño e trae o estrume ao cortello. E vai á fonte a por auga. E vai á misa cos nenos. E fai o leito e o caldo. Xan, en fin, é un Xan completo. Desos que cada muller lle conviña un polo menos. Pero cando un busca un Xan, case sempre atopa un Pedro. Pepa, a afortunada Pepa. Muller do Xan que sabemos. Mentres o home traballa, ela lava os pés no rego. Cátalle as pulgas ao gato. Peitea os longos cabelos. Bótalles millo ás galiñas. Mira se hai ovos no niño. Bota un ollo aos manzanceiros. E lambe a nata do leite. E se pode, bota un neto ca comadre, que agachado, traio embaixo do mantelo. E cando Xan pola noite chega cansado e famento, ela xo espera entre as mantas e ao velo entrar dille quedo: "Por Dios, non barulles moito, que me estou mesmo morrendo." "Pois que tes, miña mulleriña?" "Que hei de ter? Deites os nenos, que esta madre roe en min cal roe un can nun codelo, e ao cabo ha de dar comigo nos terrós do cimiterio." "Pois, miña Pepa, toma un trago de rosello que aquí teño, e durme, miña mulleriña, mentras os meniños deito." De bágoas se enchen os ollos de Xan ao ver tales feitos. Mais non temas, que entre mil non hai máis que un anxo entre os demos, non hai máis que un atormentado entre mil que dan tormentos.